Pois, moi boa tarde a todos e a todas, e un agradecemento especial a Ramón por a invitación en nome da Academia. Bueno, eu quixera pois establecer neste tecido, non, do mesmo feito que fixo o compañeiro anteriormente, realmente o tecido de relacións, de como se van tecendo as relacións e ao mesmo tempo como se vai escribindo precisamente o protagonismo tanto de Florencio Delgado Gurriarán como neste caso, de Ramiro Isla ou Illa Couto, precisamente nun momento crucial que é a resistencia galeguista tanto no momento do golpe de Estado como na posterior Guerra Civil e sobre todo nos dramáticos meses de febreiro de 1939 a setembro de 1939 en que hai que lograr organizar a saída cara ao exilio de centos de refugiados galegos e galegas que estaban malamente vivindo en campos de concentración, especialmente para os excombatentes nos areais do Midi no sur de Francia, non? Na Cataluña Norte. E a relación entre Ramiro e Florencio vou tentar explicar así con unha serie con seis fotografías, media dúcia de fotografías como as pólderas, non? Como as pedras que se usan para cruzar o río, para que nos acompañen neste pequeno viaxe de como nun momento determinado o galeguismo foi capaz de articular as súas resistencias precisamente no ámbito republicano onde precisamente non era un partido que tivese unha presenza, un poder e un peso político significativo. Esta foto que atopamos no arquivo de Ramiro Illa Couto que conservamos na Fundación Isla Couto, bueno, eu teño así dous tipos así de un pouco de brincadeiras con esta fotografía. Por unha banda, que ningún dos que aparece aquí pois se dedica pois a literatura, pasa que está pasando, son homes de empresa e homes de empresa e homes vinculados ao comercio, non? Na fila primeira temos a Ramón Ovella, a continuación está Xaime Illa Couto, acompañado de Valentín Paz Andrade, Ramiro Isla Couto, Chita Lamas, e sentados están Enrique Peinador, Rodolfo Prada e Manuel Gómez Román. Realmente casi unha foto da competición biográfica que temos Ricardo Maxeu, non? Porque Ricardo é o biógrafo de Ramón Ovella, de Enrique Peinador, e eu vou cubrindo pois as esferas tanto de Xaime Isla Couto, Ramiro Illa e Chita Lamas. E tamén pido axuda da Academia para intentar localizar, se me permite un poquinho tamén a brincadeira, a Clark Gable e a Thibaut Courtois. Estes dous galeguistas dos que ignoramos o nome desta fotografía que estamos comenzando a divulgar. Pero a cuestión é que nesta foto o que nos permite anticipar que nos faltan dous protagonistas da historia que imos contar a seguir. Por unha banda, Castelao, que se atopaba no 39 entre Cuba e Estados Unidos e é fundamental na organización da saída dos refugiados. Temos a Rodolfo Prada, que é o enlace de Ramiro e máis de Florencio na Argentina, e ainda me faltaría un cuarto, faltanos na fotografía evidentemente Florencio Delgado Gurriarán. Eu teño a hipótese de que Ramiro e Florencio se coñecían previamente, é dicir, Ramiro regresa de Argentina en decembro de 1931, asiste á Asamblea Constitutiva do Partido Galeguista e a partir de aí tamén se incorpora ao seu traballo como axente comercial. E, por lo tanto, cubría a zona oriental de Galicia, cubría a zona de Ourense. Entón, esta fotografía, que é a homenaxe que se lle tributa o 16 de xuño de 1933 a Miss España galeguista Emilia Docet, aquí aparece Ramiro. Por lo tanto, Ramiro nesta presenza en Ourense, e tamén pola coincidencia, porque Ramiro formaba parte do Consello Nacional do Partido Galeguista, creo que tanto él como Florencio se foron atopando nas diferentes actividades organizadas polo partido. Está aí, Florencio. Nesta fotografía non. E incluso teño a hipótese de que se puideron coñecer mesmamente, non sei se Florencio asistiu no mitin das Arengas, no primeiro mitin das Arengas do 25 de xullo de 1934, no cal o speaker, a persoa encargada de introducir os máis de 20 oradores, eran 16 homes, Emilia Docet, pois era o propio Ramiro Illa Couto. A cuestión é que chega a Guerra Civil e tanto pois Ramiro como Florencio teñen que salvar o pelello. Un pouco na peripecia vital que nos acaba de escribir Ricardo, de como Florencio se agocha, Valladolid, Zamora e logo cruzar pola Valla Seca. E no caso de Ramiro, pois Ramiro tiña un perfil baixo no partido e agochas en diferentes lugares de Vigo ata que en decembro de 1936, avisado polo cónsul de Uruguai de que se ia facer unha redada contra os galeguistas,
recolle o seu irmán Xaime, métense nunha furgoneta de recollida do Cornello do Centeo do Instituto Miguel Servet, tentan fuxir pola zona da Guarda, non son capaces e non se lles ocorre mellor idea que ir a Raya Seca, a Verín, onde estaba desterrado Valentín Paz Andrade para pedirlle axuda para precisamente cruzar a Raya Seca. Nun momento determinado, un policía de Vigo que pasaba por ali o identifica e como Ramiro se desplazaba habitualmente a Verín para levarlle os papéis do bufete de Valentín Paz Andrade para que pudese seguir adiante co seu negocio, pois o identifican e o prenden. Estas casualidades da vida, o pai, Fidel, desprázase desde Vigo, cara a Ourense, vai ao goberno militar e ali se topa cun descoñecido comandante militar que sei que lle debía un favor esquecido por parte do pai de Ramiro, e di que non te preocupes que non lle van poñer a man en arriba. Ramiro queda preso en Verín entre decembro do 36 e marzo do 37, non lle pasa nada nunha zona onde foron moi comuns as execucións, especialmente dos traballadores da liña do tren a Zamora, e é liberado. Por certo, na cadea ali coincide con Silvio Santiago, despois atoparíanse de volta en Venezuela. A cuestión é que Ramiro é liberado e Ramiro aproveita que ten un pasaporte en regra para desplazarse ao Porto. O Porto, onde precisamente é o lugar de saída de Florencio Delgado Gurriarán. Por as datas, eu pregunto a Ricardo en varios momentos, é imposible que Ramiro e Florencio coincidisen en Porto. Pero quen puido actuar de enlace en Porto para facilitarlle a saída a Florencio? A miña hipótese é que se foi Ramón Ovella. Que facía Ramón Ovella, médico galeguista en Porto? Aparte de salvar o pelello, actuaba de representante do Instituto Bioquímico Miguel Servet, que se creara unha delegación na cidade. Este Instituto Bioquímico Miguel Servet, que é o sermolo da Futuro a Celtia, estaba participado por varios accionistas. Por unha banda, Ramón Ovella, por outra banda, aparecía Alexandre Bóveda, por outra banda estaba o farmacéutico de Negreira, Francisco Rubira, e tamén aparecía no seu accionariado, na que na acta aparece un tal Manuel Martínez, que ven sendo Manuel Emilio Martínez Baladrón, un home dunha familia que fixo moita fortuna en Cuba e que se significou porque no momento que se produce o golpe de Estado, o alzamiento, doa a súa fortuna persoal de 30.000 libras esterlinas ao movimento. Obviamente foi tratado como un heroe da causa, fillo predileto do Concello de Santiago, etc., etc. Era tan valente, tan valeroso, pois que marchou á fronte en Guadarrama, foi ferido e para mirar o agradecemento que lle tiña pois os sublevados a este home, envían un avión Junker da Lufthansa desde a Alemanha nazi a recollelo para ser operado en Alemanha acompañado polo médico Ramón Baltar. É dicir, este tipo de privilexio que lle otorgaba o réxime aos seus destacados e significados representantes. Que, por certo, Martínez Baladrón acabaría de xefe da sección de doazóns e donativos do Generalísimo. É dicir, a persoa que se encargaba de xestionar pois a fortuna, bueno, as doazóns que se ian invadindo. Curiosamente, o Instituto Miguel Servet crea esta delegación en Porto. Neste instituto tamén traballa Fidel Isla, o irmán de Ramiro e de Xaime, tamén traballa, por certo, Emilia Docet, e traballa unha das fillas de Sanjurjo, a máis que morreu moi noviña, infelizmente. A cuestión é que nesta oficina en Porto, cando chega Ramiro, eu creo que xa Ramón Ovella lle axudou precisamente a Florencio a sair cara a Francia, cara a Bordeos, nese barco noruegués de nome Douro, e neste momento Ramiro é a oficina do Miguel Servet e tamén a delegación do Comité Nacionalista, pero este nacionalista son dos outros, Comité Nacionalista de La Habana. Que facían nesta oficina? Recoller doazóns en metálico, en especie, especialmente tabaco. Había tabaco común, ¿no?, para os soldados do exército sublevado, e había tamén un tabaco moi fino, cubano, que este se entregaba persoalmente no cuartel do general Franco en Salamanca. Infelizmente, Ramón Ovella viuse obrigado pola ferida de guerra de Martínez Baladrón a visitar en persoa, acompañado polo embaixador franquista e polo representante de Falange en Porto, o cuartel xeral de Franco en dúas ocasións. Eu teño a hipótese que en algún momento tivo que coñecelo incluso persoalmente, non? É dicir, imagino a situación tanto da viaxes de Porto a Salamanca como ter que estar contribuindo, levándolle os cartos e as doazóns. Tamén nesas doazóns iban as cartas de madriñas de guerra que se enviaban os soldados. A cuestión é que Ramiro fai este traballo de xestión e ao mesmo tempo está en contacto con Rodolfo Prada para organizar a fuxida dos refuxiados
que estaban agochados nas serras portuguesas, e tiñan uns certos códigos, e os códigos eran carqueixa. Ramiro escribía a Rodolfo Prada e dicíalle, envíame tantos kilos de carqueixa, iso significa, envíame tantos cartos para pagarlle a pasase a tantos refugiados. Entón, nesta dinámica, andaban metidos nese dobre xogo, non? Da xente dobre de Ramiro con respecto de por un lado, ir canalizando doazóns o exército sublevado e ao mesmo tempo colaborar na saída dos refugiados. Sabemos documentalmente que tamén axuda a sair a Antón Alonso de maneira frustrada, tivo unha peripecia Antón Alonso Ríos despois de pasar como vagabundo, non? Como esmoleiro portugués, pois o señor Afraño tivo que fuxir. Bueno, a cuestión é que fan este dobre xogo, Ramiro fai unha viaxe comercial a Suiza, vía Italia, onde regresan no Brando 38, vía París, pasan a Inglaterra, a Southampton, e regresan a Lisboa. E, por certo, simplemente comentar que porque eu poño o símbolo este trístele vermello, o símbolo dos Ultrellas de Álvaro de las Casas, porque entre Ramiro e Jaime Isla foron os diseñadores tanto da tipografía como do logotipo inicial de Celtia. A tipografía Frankfurt, ese cornello do centeo, aparece aquí. Isto foi obra de Ramiro, e logo a tipografía se conserva, este trístele, que é unha evolución gráfica deste, isto foi obra de Ramiro, digo, de Xaime. A cuestión é, agora quedoume prendido, a cuestión é que nun momento determinado as accións de actividade de Ramiro pois comeza a despertar sospeitas da Policía Secreta Portuguesa e Ramiro, que xa lograda reunirse coa súa muller Chita, toma a decisión de liscar, non, de fuxir a Francia. En setembro do 38, dicir, regresan na viaxe de Suiza a Francia, en setembro do 38 pasan a Francia e dali de Francia pois ponse na fronteira con Aragón, na fronteira francesa con Aragón, para contribuir ao esforzo bélico da República, neste caso primeiramente co contrabando e coas xestións comerciais no Consulado da República en Tarbes, na fronteira con Aragón. Claro, nestes momentos Ramiro xa está legalizado a súa estadía en Francia. Eu teño unha hipótese que me gustaría contrastar, porque Ramiro sei que é un dos informantes, dos testemunhos que aparecen neste libro que se publica en Francia precisamente en 1938, que es Lo que han hecho en Galicia, episodios del terror blanco, que tamén se publica en francés, que era a Galicia baixo a bota de Franco. Curiosamente coinciden as datas. Ramiro sabemos que é un dos informantes, porque algunha anécdota do que aparece no libro únicamente o podía saber a familia Isla Couto, e tamén porque apareceu un documento no cal Ramiro levanta un informe de todos os represores da comarca de Vigo. Empeza a sinalar con nome e apelidos quen son os responsables da represión. Eses que non eran asesinos, que eran asesinos en potencia ata que chega o golpe de Estado e a guerra civil, se converten en asesinos. E el levanta acta, esta acta envía, este informe o envía a Buenos Aires, e creo que aí é onde Luis Soane, coa axuda de Martínez Benavides, pode ser, bueno, un escritor que lle dan forma. Creo que estaba en México, Benavides, no, sí. No, era Manuel Domínguez Benavides. Sí, está en México. No, bueno, non estaba en Buenos Aires. Bueno, pois aí sí que tiña a dúbida. Bueno, a cuestión é que creo que el tivo que ver algo neste proceso de publicación porque coinciden as datas que ele está no 38 en Francia, precisamente, non? Incluso de que puidera levar e canalizar. É unha hipótese, non? É unha hipótese, estamos abrindo as hipóteses. A cuestión é que Ramiro pasa a Francia e cando comeza a ofensiva sobre Cataluña en decembro do 39, toma a decisión de trasladarse a Barcelona, onde tampouco, eu creo que casi tampouco coincide con Florencio, porque Florencio naquele momento está a pasar a Francia, porque Florencio, Ramón de Valenzuela e Andrés Balín formaban parte do Servizo de Información Servizo de Información Especial Periférico do Exército Popular da República, é dicir, formaban parte da inteligencia militar republicana, e Florencio levaba a encomenda de crear unha rede de fuga, de apoio aos guerrilleiros en Galicia, e unha rede de fuga precisamente aproveitando as conexións con Porto. Non coincide, a Florencio colle pois a calamitosa caída de Cataluña xa en Francia, e Ramiro creo que tamén cruza a fronteira nese momento. Por que Ramiro e Florencio son capaces e son os responsables e son encomendados para este traballo? Porque os dous se atopan legalizados na súa estadía en Francia. Isto que temos, este documento que aparece aquí, é precisamente o récépissé de Ramiro Illa, é dicir, que lle daba permiso a residir
en Francia, pero sobre todo en París. París era unha zona que estaba excluída para os refuxiados españois. Os refugiados cruzan a fronteira nunhas condicións calamitosas, ametrallados, perseguidos, no medio do inverno, e o goberno francés os recibe cunha cálida acollida, creando estes campos de concentracións precarios e primarios nas praias, é dicir, sen ningún tipo de condicións higiénicas. Desarman os militares e as mulleres os que non son combatentes os espallan polo territorio, pero París está prohibido. As dúas únicas persoas do Partido Galeguista que se poden mover a París son Ramiro e Florencio, porque está legalizada a súa estadía. Por lo tanto, é aí cando se poñen en contacto precisamente con Rodolfo Prada, pois o conectaba co principio, que representaba o Comité Orensano Leal, o Grupo Galeguista de Bosairos, o Comité Galego da Axuda ao Pobo Español, que se transforma en axuda aos refuxiados, o Comité Paredello que había en Uruguai, e sobre todo o labor do Frente Popular Antifascista Galego en Estados Unidos, que era unha parte das Sociedades Hispanas Confederadas, coa que van colaborar precisamente Castelao e Luis Soto na recadación de fondos, e van nomear a Ramiro, a Florencio e a Germán Vidal, que era exalcalde de Noia e militante de Izquierda Republicana e que formaba parte da Sociedade Galega Antifascista, pois representantes para canalizar a axuda económica urxente que necesitaban a todas as persoas que estaban refuxiadas en Francia nunha situación completamente angustiosa, non só pola fuxida do país, non só pola derrota que se confirma en abril de 1939 da República, senón tamén porque ventaban que se viña en riba a Guerra Mundial, é dicir, a Francia se estaba mobilizando para a Guerra Mundial e, por tanto, era unha situación de auténtica angustia vital. Por lo tanto, reciben cartas, realizan informes, listas de refugiados, hai unha correspondencia intensa con Rodolfo Prada, os esforzos de comunicación con Estados Unidos, as Sociedades Hispanas Confederadas mandan un comisionado, bueno, dous comisionados, un deles galego, a quedeme en branco, bueno, da igual. Está todo escrito, está todo, aí teño un artigo que se chama Salvalo Pelello, que teña curiosidade, tamén o colguei así, un poquinho clandestinamente en internet, entón aí aparecen todos os datos. José Martí, no, home. Bueno, a cuestión que envían uns enlaces e intentan xestionar esta saída co apoio precisamente do SERE, onde hai outros galegos, están Viviano Fernández Osorio Tafal, de responsable do Servicio Español, do Servicio de Evacuación de Refugiados Españoles, está Alejandro Viana Esperón, etc. Todos eles de diferentes... E Rancaño. Todos eles de diferentes militancias políticas, pero que formaran parte da Solidariedade Galega Antifascista. E moitos deles, pois, tamén vinculados precisamente coa inteligencia militar do Exército Republicano. Créase unha comisión exprofeso, onde están Ramiro, Florencio, este Germán Balín, que non pode exercer, axúdalles un tal Carlos Tomé, que tamén é do Partido Galeguista. Non un tal. Un tal, non, xa sei. Axuda, pero ese para nós. Carlos Tomé que os axuda, pero a Carlos Tomé cadra a desgraza de que é detido, esa non pode axudar. A Pla mandanlle 7.000 francos para pagar a pasase del e da muller, roubanlle os cartos, e o home entra nunha depresión profunda, nunha desgracia profunda, etc. E polo medio, pois, todas as cuestións destas miserias políticas dos diferentes interrogatorios que son sometidos os candidatos, non, a marchar o exilio. Esta é unha foto que se fai o 12 de xuño de 1939, é un dos lotes de refugiados españois candidatos a embarcar nos diferentes buques. Aquí a figura máis relevante, por os que teña identificado, é Ramón de Valenzuela, que era o secretario de organización do Partido Galeguista, na xunta que se nomea en Barcelona. Isto é 12 de xuño de 1939, sabemos que a Ramón de Valenzuela non o deixan embarcar no Ipanema, sabemos que a Elixio Rodríguez, outro dos testemunhos deste momento, tamén lle denegan o embarco, sabemos que para embarcar no buque Winnipeg, que ia destino a Chile, Pablo Neruda, dos que sometía a interrogatorios políticos, a delegación mexicana tamén realizaba interrogatorios políticos, é dicir, todas as organizacións políticas tentaban situar os seus diferentes militantes e, por lo tanto, había que vencer
estas resistencias. E, por lo tanto, neste caso, o que vemos estas fotografías, además era o número 52, non? O continxente 52, é unha foto que conservaba Ramiro tamén no seu arquivo, non? Coa data exacta, máis en que foi tomada. E Ramiro desprázase a Burdeos, precisamente, para repartir cartos, axudas, os diferentes refuxiados que xa liberados dos campos de concentración están na espera en Burdeos para embarcar cara ao exilio. No buque Sinaya, no Mexique, no Ipanema, ou que estes foron a México, ou ben con destino a Winnipeg, que foi a Chile. Por lo tanto, Florencio vai lograr embarcar, como xa sabemos, no Brando 39, no buque Ipanema, e quen vai quedar ao cargo destas xestións ata setembro vai ser Ramiro, pois pasando moitas penurias, non? Tamén vitais e económicas, ata que conseguen entrar en Veracruz precisamente no buque colonial. A mí esta fotografía gustame moito, non? Porque é un pouco refacer a nova vida en México. Aquí tesme a casualidade, Ricardo, porque quedeime en branco co nome do chofer. O chofer É descoñecido, non? Son Ramiro, Ramón Cabanillas Fillo, o da herencia de todo Calo, e pode ser Chita Lama. E esta é Chita. Entón, por lo tanto, é que hai que empezar unha nova vida nesta fotografía en México, e a partir de aí, no buque, pois a partir da chegada de Ramiro, pois como se van a reiniciar unha nova vida, unha nova existencia despois de todas as penurias, cuitas e mágoas que pasaron, e a exigencia de iniciar unha nova vida no exilio. E precisamente esta colaboración patriótica na denuncia de tantos mártires, como foi a publicación do Cancionero Loita Galega, e na expresión esta voz en saudade para recuperar voces, por exemplo, neste caso, como a de Chita Lamas, que é a primeira voz galega do exilio, por a primeira voz feminina galega do exilio. E, por lo tanto, estas relacións, estas circunstancias que podíamos analizar máis polo miúdo, pero que nos dan conta desta relación que, ademais, Ramiro e Florencio mantiveron ao longo da súa vida, cunha circunstancia casual, como foi que os dous finaron en 1987, e que Ramiro vai ser o seu enlace por parte de Florencio para a xestión incluso das súas propias publicacións. Cando Ramiro nomean no ano 54 o representante, o delegado da Editorial Galaxia en Venezuela, hai unha carta de Florencio na que lle envía diferentes poemas, e logo, o 17 de maio de 1963, que é unha data ben fermosa, do primeiro día das Letras Galegas, envía unha carta Florencio a Ramiro, na que lle comunica o envío dos poemas que darán despois lugar ao Galicia en Finda, publicada na colección Salnés. Por lo tanto, nesta peripecia vital, tanto Ramiro como Florencio sempre estiveron nas primeiras ringleiras do galeguismo, como lle dicía Florencio a Ramiro nunha carta de 1955, e grazas a eles, quizáis utilizando, actuaron como un slinder, non? A galega, nun momento tráxico e dramático, e lograron que máis de 400 galegos e galegas lograsen sair ao exilio desde Francia nun momento que foi crucial, crítico, tanto para as súas vidas como para a propia supervivencia do galeguismo, e para poder reiniciar esta seguinte historia da que nos vai falar Pilar a continuación. Moitas grazas.